un espectáculo que se basa en un traballo que fixo o Conservatorio Folque sobre o primeiro narrador oral galego que gravou os contos que el contaba, sobre todo para vender para a emigración. Aí dentro desa casa tan grande, a mesa só que a mesa. E ti non ves comigo? Non, eu xa mirei e teño que facer. Pois logo entón vou mirar a mesa. Pois os contos de Joselín é unha cousa impulsada polos da Central Folk, os mozos e mesas mozas da Central Folk, que son a xente que está facendo unhas investigacións que ninguén valora na súa xusta medida, e nunha delas, digamos, entrou no noso territorio, no dos contadores de historias, non? Que recuperaron un disco de Joselín, que foi un mito na cultura popular dos anos 20, 30, despois na emigración, nos anos 40 e 50 en Buenos Aires. E entón o que propuxeronnos facer algo, e nós, Guti, Celso Samartín e máis eu, decidimos facer unha ouija, ou, quero dicir, un encontro co fantasma de Joselín. Imaginamos que nós estiveramos nunha tertulia con el, que estiveramos partillando un viño. Entón o espectáculo ten unha pretensión daquelas reunións, aqueles fiadeiros ou aquelas lareiras onde se contaban historias, ou máis ben aquelas tabernas. Nós levámonos un poquinho á taberna. Eu estou con Celso Samartín e con Guti, quero dicir, mellor non podo estar. Estuvemos media hora aí mirando como había que poñer os micros. El fallaba a diadema, o outro quedaballe grande, e despois había que mutear. Nada, a mí chamarame Kiko e Celso Madrid da Central Folk para contar historias de Joselín, porque o estilo en que eu conto creo que podes enredar ben con os contos de Joselín. Joselín contaba cousas de pailanes de aldea, eu traballei cos pailanes das aldeas, e moitas das historias que el contaba, anécdotas ou chistes, teñen moito que ver co conto tradicional que eu traballo. Entón, pois nada, preparei e enjañarame, e hoxe vin a comer a Ribeira e xa estamos aquí para contar. Cando os fillos van medrados, cando os fillos son pequenos había unha cuota, non? Cada 3 fillos morríache un, era unha cuota que se admitía bastante na aldea, pero aquel é unha historia de un fillo que xa vai crecido, era unha nai e un fillo que se levaban moi mal, vivían sós. Antes de decir o Liceo de Noia, teño que decir Noia. A min vir a Noia gustame moito, sempre foi un lugar de parada, ou ben para tirar pa Muros ou pa Fisterra, ou ben para tirar pa Portosín, Porto do Son, Ribeira, pero co tempo xa ese lugar de parada para cambiar de autobús xa pasou a ser lugar de quedar. E despois, posteriormente, vir aquí ao Liceo, pois foi descubrir un lugar que non me imaginaba que pudera ter a vida que eu lle vin as 2 veces que estiven aquí. E ver que un sitio así se mantén coa aportación dos socios e que teñen un criterio á hora de promover espectáculos e actividades, pois pareceme algo loable, tanto para os tempos doxe como para unha vila como é Noia. Sí, xa é a segunda vez que estou aquí. A primeira vez contei contos aquí contra a Orquesta París de Noia, que estaba xusto aquí detrás. Era unha festa de San Marcos. Pero pasei non moi ben, quedei con Jana e voltamos a repetir, claro. Nós convocamos hoxe aquí en Noia o fantasma de Joselín. O Liceo é un sitio, o Liceo de Noia, que mantén un cordón umbilical que a cultura galega en momentos onde están dimitindo os consellos ou están mostrando a súa verdadeira cara a moitas persoas que desían ocuparse da nosa cultura, e cando estes desaparecen o Liceo continúa. Para min é marcante na miña vocación artística, porque eu estive aquí enfrontándome a todas as dificultades da época, estreando unha obra de Roberto Vidal Bolaño, Caprice de Dieu, con el mesmo na escena, con Fernando Pedrido, e eu, que levaba 2 anos intentando dedicarme ao teatro, pois estaba aquí pasando o meu meritoriaxe técnico, estaba aquí montando os decorados, e desde aquela sempre que volto ao Liceo lembrome de Roberto Vidal Bolaño, dos compañeiros daquele ano 85, pode ser,
85, 86, vexo que ainda hai un sitio ao que voltar, que é o Liceo de Noia.